Nieves. Un placer termos no Museo Municipal un ano máis, que isto sexa o ano anterior o seguinte, que isto continúe. E nada, temos 3 exposicións que xa vos nos ides contar a 3 de decembro. Xosé Lois, que nos contas? Pois a verdade que estamos na 35ª edición do outono fotográfico, nunha sala a que queremos especialmente, na que reunimos a esencia do outono fotográfico e, de feito, inauguramos co Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, que é este traballo que estamos vendo, ao que seguirán outras exposicións da sección oficial exquisitas, como sempre, porque no museo centramos de alguna forma o que sería parte a parte máis presente da sección. Víctor Nieves, como curador, que nos diz destas exposicións que son... Pois a exposición que abrimos hoxe é a resultante do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, cuarta edición do Premio Galicia de Fotografía Contemporánea, Environments, de Jon Gorospe. É un traballo que trata sobre os residuos que xeramos os humanos e que, de algún xeito, xera ese problema tan vital que temos no planeta. E entón, ele documenta o proceso de escondido de todo ese lixo que xeramos desde unha perspectiva moi cercana que podría ser esa serie que temos enfrente